O Puebla rescata unha vitoria in extremis no campo do Flavia. O Unión conseguiu sumar outros 3 puntos ante o Sotomayor e Valiño e Taragoña recibiron sendos correctivos ante Cordeiro e Caldas. No grupo 2, a Esteirana non foi quen de impoñerse aos colíderes. Partido de infarto do Puebla para manter o colchón de puntos no liderado do grupo 5 na primeira futgal. 1-2 no campo do Flavia cun tanto da vitoria no minuto 97. Comezaron adiantándose os pobrenses no 75 e só 3 minutos despois chegou o empate dos de Padrón. Cando todo parecía visto para a sentencia, chegou Hugo Suárez para rescatar unha vitoria e levar os 3 puntos de volta á Pobra. Con este triunfo suman xa 66 puntos e dan un novo paso cara ao ascenso directo. O segundo posto segue sendo para o Unión, que este domingo se aproveitou dun Soutomaior en apuros para sumar unha nova vitoria. 0-1 foi o resultado para os rianxeiros cun solitario tanto de Ismael Cerqueiras. O ascenso directo semella un obxectivo irreal en Asados, polo que estes 3 puntos son de gran valor na loita polos postos de fase de ascenso. Na parte negativa, o Valiño continúa na súa caída libre logo de recibir un duro castigo do Cordeiro. 0-5 foi o resultado co que os de Cabo caeron na súa propia casa. Un partido que antes do minuto 40 xa estaba case sentenciado co 0-3 e no que os boirenses non tiveron nada que facer ante un dos favoritos a entrar no playoff de promoción. Con esta nova derrota caen á 13ª posición con 27 puntos, 5 por enriba da relegación. E como pecha cancelas deste grupo 5 segue sendo o Taragoña, que viu na lomba como un superior Caldas o superaba por 0-4. 2 goles na primeira parte e 2 na segunda certificaron unha nova derrota dos de Rianxo, que se afunden na clasificación e dan un novo paso cara á segunda futgal. No grupo 2, a Esteirana non foi quen de superar o Club do Mar na casa. O Xosé Luís Vara viu o domingo unha gran versión dos seus, que finalmente caíron por 2-3 ante os colíderes. Comezaron adiantándose no engadido do primeiro tempo, pero os 3 goles en menos de 10 minutos á volta de vestiarios pecharon o encontro para os da Laracha. Os muradáns anotaron o segundo a falta de 7 minutos para o final, pero 2-3 foi o resultado definitivo. Con 27 puntos, a Esteirana sitúase na 13ª posición cunha marxe de 7 sobre o descenso.